Falamos de fútbol como todos os luns en Radio Culleredo. Rematou a Liga Hypermotion ou en cristiano a segunda división. Hai unha semana remataba de primeira os equipos que seguimos para os peñistas de Culleredo, tanto o Real Madrid como o Depor, pois se lles rematou a tempada. Con un matiz, con un asterisco, como cando vostedes leen algo. Ese asterisco nos leva a unha pequena nota de aclaración. O Madrid lle queda o Mundial de Clubes, pero será un Madrid con cambios importantes na súa estrutura. Tenrá un novo adestrador e xa non terá algunhas das súas figuras, ou será aos derradeiros encontros, como por exemplo para elas, como por exemplo Luka Modric, que xogará o Mundial de Clubes e logo se despedirá do Real Madrid. Si poderá xogar pois algunha das novas fichaxes, como Trent Alexander-Arnold, o lateral procedente do Liverpool, que fichou hai uns días e que si poderá xogar o Mundial de Clubes. O Depor, pois cuarta derrota consecutiva na Liga. Unha vez soubo o Depor que ia permanecer na categoría e que non tiña chance de xogar o playoff. Parece como se os xogadores se deixaran levar e nin corpo técnico nin xogadores da plantilla foron capaces de evitar unha goleada de escándalo frente a un Elche que era bo equipo, pero que non fixo tanto mérito como para aplastar 4-0 ao Depor en Riazor. O Elche equipo de primeira e o Depor cos deberes feitos, parece que como se deixou ir e parece que avanza que vai haber que facer cambios para o ano que ven, que é o primeiro desos 4 que se marcou a directiva, pois tentar o ascenso á primeira división. Fernando Blanco comenta connosco dende a súa sabiduría futbolística que lle dan pois moitos anos ao fronte da Escola Galega de Adestradores de Fútbol, pois esa marcha do Depor e do Madrid, e podemos facer xa unha conclusión do que foi a tempada para os dous equipos. Fernando Blanco, moi bons días. Hola, bons días. Esta fin de semana remataron os sufrimentos para a afición do Depor. E digo sufrimentos porque a permanencia estaba asegurada dende hai casi un mes, pero ver un 4-0, un 0-4 na casa en Riazor, logo de 4 xornadas con esta a de onte perdendo seguidas, para os aficionados non debe de ser doado. Falaba eu con un aficionado esta mañá e me decía que ele estivo a piques de marcharse do estadio onte. Bueno, hubo xente que se foi, cando veu, vamos, pois, digamos que facendo un pouco o ridículo, sendo xa bastante duros, ¿no? Porque a xente que quere que o equipo compita, xa sabíamos que o Elche é moito mellor equipo hoxe por hoxe que o Depor, pero o que nos esperaba era que o Depor non lle plantase máis oposición a este equipo, ¿no? Pero o que pasa que, bueno, a xente, en canto veo o 11 inicial, pois xa se imaginaba de como podía ser o tema, porque o meter contra un equipo que está xogando o ascenso, con todos os meus respetos para o equipo do Depor, pero meter arriba a Diego Gómez, Guerrero e Kevin, que son prácticamente tres recén saídos do Fabril, era moito, non? Meterlo contra uns centrales como Pedro Vigas, xogadores feitos con unha experiencia xa tremenda, o mismo porteiro Dituro, que había pasado polo Celta, o sea, un equipo Elche moi experimentado, e se eso lle añades que se está xogando o ascenso, que iban a darlo todo, pois a verdade é que así foi, así é que ao descanso o equipo xa iba perdendo 0-3, pois bueno, un pouco a pregunta que ti facías, que efectivamente eu sei de xente que xa no descanso se foi do partido, porque non aguantaba iso, non? Logo, pois bueno, hai outra cousa que en 90 minutos, xa sin poñer o alargue, que o equipo do Depor non fora capaz de tirar un tiro entre os tres paus, eu creo que con eso se queda resumido todo. Falabas de Kevin, falabas de Adrián Guerrero, falabas de Diego Gómez, pois fíxate que a min foron os que máis me gustou a actitude deles, porque foron os únicos que corrían, porque o resto non moito, únicamente Villares. Bueno, porque, claro, son chavales que queren facerse un oco aí no fútbol profesional, e se non corren eles, xa me contarás. O sea, era un partido de festa, de despedida, con
máis de 1000 espectadores que viñeron con o Elche, había un colorido tremendo, eran prácticamente os que se xoía animar porque se xogaban moito. Entón, pues bueno, quer decir que tanto Diego como Kevin como Guerrero, pasa que tuvo moi mala suerte Kevin, que clarísima no minuto 2, que a raíz dai deu o primer gol do Elche, que non hubiera mandado máis rápido, pero claro, esa é un pouco a inexperiencia que tes, que ves de xogar dun filial, e que eso pouco a pouco tens que ir collendo, que te estás enfrentando, como decía antes, a xente moi veterana e que non son os equipos lógicamente, de primeira red, e aí, pues bueno, se lle fixo de noite moi pronto, pero tuvo unha ocasión clarísima, e sin embargo despois, pouco a pouco, bueno, contaxiado con o resto do equipo, porque os demais prácticamente pois xogaron andando, estaban máis pendientes das despedidas hasta despois de os dous centrais e o Tillero e todas as entregas de camisetas e de cousas, a xente estaba máis a outra festa que ao partido en sí. O que se golean aquí na casa e che fan a festa aquí, é verdad que non gusta moito. Así que viñemos falando desde xa fai un mes, e me fastidia moito o ter acertado, porque non era cousa boa, pero xa falábamos de que no momento que o Depor consigueu a permanencia na categoría, sabíamos os rivais que quedaban, dixemos que non volvía a gañar partido, e bueno, por desgracia, así foi, máis que nada porque os rivais que tiña enfrente, despois de haber gañado o Depor ao Albacete con aquela goleada, pues bueno, sabíamos que iba a ir a Xixón, que se estaban xogando a vida por non descender, e perdeu. Despois lleveu Granada, que era outro tanto do mismo, e volveu a perder na casa. E despois foi a Zaragoza, que estaban co agua ao cuello, e agora, pues bueno, remataron a festa con este 0-4, que pasa que ao ser na casa é un resultado tan contundente, pois doe moito, non? Fernando, falamos moitas veces durante a tempada e agora é o momento. O Deportivo todo indica que hai que facer un cambio lóxico, é dicir, este ano se conseguiu e con certa marxe o obxectivo principal, que era a permanencia, pero a todos non se nos escapa que o Depor, campeón de Liga, un dos 9 que gañaron a Liga en España, home, pois ten que aspirar a volver a primeira. E a directiva este ano falaba a mitad de tempada de que se puña unha meta de un plazo de 4 anos, non? A exixencia da cidade, a mí me parece, da afición, é que o Deportivo ten que subir o antes posible. E dicíamos que hai que facer, porque acaba a tempada, hai marxe, hai moito tempo para poder traballar, para que Fernando Soriano pois dé pasos, e bueno, habería que cambiar o corpo técnico, habería que cambiar moitos xogadores que temos falado moitas veces. Gil Sanz, despois de 4 victorias, 4 derrotas consecutivas, parece que como que perdeu crédito. Cal crees que vai ser o primer movimento da dirección deportiva? Bueno, eu penso que xa o dixo Óscar Gizán, que esta semana iban a ter conversacións. O primeiro que ten que confirmar ou decir é o tema do adestrador antes de dar os pasos á Secretaría Técnica. Entonces, teñen que ou confirmalo ou decirlle que non vai a seguir. Él decía que todavía non había nada, ou por la parte da dirección deportiva dice que todo se falará esta semana, entonces vamos a deixalo para esta semana para ver si a partir de aí con Óscar Gizán ou con o novo adestrador, si é de que ao final deciden prescindir dele, pois teñen que, lógicamente, empezar a confeccionar un equipo, pero un equipo pois máis ou menos o que vimos onte en Riazor, un equipo feito como Elche, como digo, con xente a veces veterana, pero que xa con un currículum e con moitos partidos na segunda división, porque a verdade é que cos chavales ti os podes meter cando vaya o vento a favor, pois como se foi dando salida a Jeremai e ao mismo Mella, pero ti non podes meter ahora a xogar a Diego Gómez e Guerrero ou o mismo Kevin de titulares, porque
de momento se lle fai moito. Entonces, en canto ao equipo, penso que a portería a ten ahora mismo ben coberta, con Parreño e con Héctor Leite, e despois está claro que ten que firmar 2 centrais, a parte de Barcia que ten aí. Están en negociacións con o tema do Obrador para ver se hai forma de que quede outro ano máis ou fichalo en propiedade. E despois está claro que o centro do campo pois hai que reforzalo. Penso que teñen que vir outros 2 para medio campo, igual que os 2 centrais, xente un bagaje, como digo, é un recorrido, e despois, bueno, ten arriba o media punta Soriano, é o que viñemos reclamando durante toda a tempada, e que ahora mismo, pues bueno, nos están dando a razón, é que nin Zaca, nin Buldini, nin Barbero, que meteron, me parece que entre todos 10 goles, teñen que, se non fichas un xogador, o vimos repetindo semana tras semana aquí en Radio Culleredo, que menos che marque o mínimo 15 goles, non e se tes un de 11, como tes que ter xente acompañando, que metan 4, 5, 6, que é o caso que ten ahora mismo tamén o Elche con varios xogadores que acompañan ao dianteiro, que non é un dianteiro o do Elche mellor que eso, pois dos mesmos números de Jeremai, pero sí que ten xente alrededor ou xente de medio campo que marca goles, porque o Deportivo, se ti ves, aparte de Mario Soriano, cantos goles leva Villares ou Jurado, ese o que lle falta ao Deportivo, xente con chegada á área, e que xa capaz, pois eso, de meter 6 ou 7 goles, xa non pido máis, pero ten que ter xente adecuada para eso. Entonces ahora ten tempo durante mes e pico, que me parece que a pretemporada empeza o 7 de julio, ten aí un mes e pico que non é que teña que buscarlos ahora, que xa os ten que ter de antes. Estaba pendiente a hora do tema dos descensos, sabe que equipos descenderon da primeira división, e o único que queda por mirar é o tema do playoff, algún que deles que van a xogar, que vai ascender un, pero despois dos outros tens que mirar xente, pois eso, con veteranía, e que xa estén acostumbrados a xogar competicións, ¿no? Como é o caso ahora do playoff. E a partir de aí, pois, das baixas que vai a dar polo menos 9 ou 10, pois xa non digo tanto, pero si contan con Kevin e Guerrero e outro máis, como falaba o Consello de Administración, que decía un 25% ten que salir de Abegondo, pois bueno, contando que se vaya Jeremai, penso que a plantilla ten que confeccionar así. Bueno, se fala moito de que Gil Sanz podría ter feito os seus últimos partidos con Deportivo, fora do que a min como afeccionado me chama a atención, que creo que debería buscarse outro adestador, porque por lo menos nos últimos partidos pois non deu esa imaxe, pero Gil Sanz por lo menos contando con el de novo nas categorías inferiores, pero sí parece como que e eso, insisto, falo como afeccionado, como que é necesario pois un relevo. Dos nomes que soan, te gusta algún especial? Se falou de Carrión, se fala de Hidalgo, que se marcha do Huesca. Hai algún que te guste ou non? Ou non te convence? Bueno, un dos que están xoando últimamente é Sergio González, por aquelo de retornar ao club, de que sabe como funciona un pouco o Deportivo, ainda que coincidera con outro consello, pero sabe a idiosincrasia da Coruña por os moitos anos que levou aquí, sabe como funciona, as exigencias que hai. O mellor é distinto que o mellor a Hidalgo do Huesca, que non sabe nada. Entonces, dentro deses adestradores, pois penso que para min Sergio podría ser un. A min outro que me gusta moito para a segunda é Oltra, e despois hai entrada de adestradores aquí, se queren apostar por xente xoven, tamén está Aira, que xa leva aí do Deportivo con un recorrido xa por moitos equipos a nivel nacional, que temos aquí, e depois, pois, bueno, de sempre se fala de Paco Gémez, que se está xogando ahora o playoff co Ibiza, pero non sei por que motivo non o queren aquí. E, bueno, hai unha serie deles que penso que podían ser
bons adestradores para aquí, para o Deportivo, ¿no? Con Paco hai moita xente que di que o mellor cando gana, que ganaba de goleada, e cando perde, que perde tamén por goleada, pero me parece que a actitude do equipo con Paco sería diferente a de onte, non? Sí, seguro, porque, bueno, é outro carácter completamente distinto a Óscar, non? Óscar é máis calmado, máis templado, máis de quedar ben con a xente do equipo e a directiva, non é de dar un grito, non se lle escoita alzar a voz nunca, é o caso de Paco, quizá eso sexa o que tira un pouco para atrás ao Consello, porque en calquer momento che dice pois unha das del, e iso o Consello a afición a moitas veces non gusta, non? Temos ahora que está aí metido no tema do playoff, e recentemente dixo que a xente que os xeareiros que non estuveran con él, que foran a playas, discotecas, que non os necesita para nada no campo. Entonces, bueno, pues imagínate que diga isto aquí, ou yo diga ao Riazor Blues, se arma unha guerra, claro. Sí, a verdade é que sí, bueno. Estamos a falar do Deportivo, que agora ten pois por diante unha difícil tarefa para a dirección deportiva, que é montar a armadura ou a estrutura para tentar o ascenso na primeira división para a tempada 25-26, que xa non me saía, Sí, para sí, a campaña que ven, que comeza en setembro, aínda que a tempada realmente comeza no mes de xullo. Falamos do Real Madrid, que agora ten por diante, unha vez pase a Nations League esta semana, ten a mediados de xuño, creo que o día 14, comeza pois ese Mundial de Clubes. Fichaban a Trent Alexander-Arnold. O Madrid, bueno, o Madrid non ten os problemas que pode ter o Depor en canto a presuposto, van ter os xogadores que les queiran. Xa ficharon a Huijsen ou como se chame, este xove internacional xa con España. Non van ter dúbidas, non? O Madrid, te parece que pode facelo ben co novo adestador, con Xavi Alonso, no Mundial de Clubes? Porque son un montón de equipos de todo o mundo, Sí, é unha boa pedra de toque para Alonso, porque, bueno, antes de empezar a Liga, para ir conocendo os xogadores, entonces sí que é verdade que moitos, a pesar de que están acabando, lóxicamente, todas as temporadas en a maioría de clubes, pois van un pouco xa fatigados, que van a ter incluso vacacións moi cortas. Entonces vamos a ver a exigencia de como toman estes xogadores o tema do campeonato, ¿no? Hai que ter en conta que ahora mismo, pues bueno, me quero imaginar o Paris Saint-Germain como vai a ir despois de quedar campeón de Europa, pues bueno, tomarán un pouco como vacacións, non sei se os xogadores se van a implicar tanto como a final da Champions, pero bueno, para aqueles equipos que quedaron, digamos, peor en as súas competicións, pois eu que sei, xa mellor o Porto, o Chelsea queren facer algo máis, pero eu penso que vai a decantarse por un equipo máis de, pois o Palmeiras, o Botafogo, lle dan moita importancia a este mundialito de clubs, non creo eu que o Inter de Miami ou o equipo de Cristiano Ronaldo, que non os vexo moito pola labor tampouco. Entonces, bueno, a ver, igual me sorprenden, quero ver eses 32 equipos que van a disputar este mundialito, a ver como reaccionan. Bueno, pasa un pouco como a Champions, ¿no? Que cando vayan quedando quizáis os mellores é cando se vai a ver algo de fútbol, ¿no? Porque ao principio se verán moitos equipos que penso que van un pouco a cubrir o expediente. Vai ser como o Teresa Herrera, pero en plan bestia. Sí, pois unha cousa parecida, por o tema das fechas que se xogan, que moitos están cas seleccións, bueno, pois para xente este un pouco para cubrir o hueco este de que acaban as ligas e que a xente non se quede sin fútbol, os negocios da televisión, pero penso que moitos destes xogadores que levan xa 50 ou 60 partidos, o mellor que podían facer era coller vacacións e cargar as pilas, porque hai que ter en conta que agosto está aí a volta da esquiña
xa empezan a competición, non digo a pretemporada, é que xa empeza a Liga, non sei se é o 15 de agosto, aproximadamente, vamos. Por eso, me parece como moita saturación de partidos, nin no verán van descansar. No, eu penso que no, por eso, porque hoxe non andaba unha nota tamén o Barça, porque xa ten a experiencia de outros anos, de que Fermín non vai a facer doblete, porque pretendían que xogara que absoluta e que a sub-21. Entonces iso é romper a calquer xogador. Depois dos partidos que leva, entonces, pues bueno, eso hai que tratar de evitalo. Pasa con Bayer, Óscar Ginzán, que reservaba un pouco a Ñeremai, bueno, decían de que como non o poñía, se lle pideu permiso a Federación para que quedara, pero que está moi saturado. Entonces, pues bueno, vamos a ver si o Real Madrid cometeron aí no último grupo do Mundialito, porque é un sorteo que é dirigido, me imagino que lle ganará o Red Bull e o Pachuca, e bueno, despois a ver que queden xa ao final vai ser sempre o mismo, porque hai moita diferencia, pois ao final estarán en os grupos definitivos, pois eso, por mi mal que o fagan porque hai moita diferencia, pois estará o Madrid, estará o Manchester, a Juventus, e será un pouco como a Champions, estará aí o Bayern Múnich, o Paris Saint-Germain, e igual se pode colar o Inter de Miami para que podamos ver a Messi. Bueno, a ver en que queda o conto ao final. Aí van Atlético de Madrid e Real Madrid, non o esquezan vostedes. Hai dous equipos españoles a partir da semana que ven, non esta, porque esta semana o xoves xoga a Nation League, a selección española de fútbol de Luis de la Fuente, xogará contra Francia a semifinal. Previamente terán xogado os anfitrións Alemania e Portugal, Francia e España, os últimos 3 campeóns da Nations League, do trofeo. Agás Alemania, que é a única que non gañou aínda, digo aínda porque Alemania sempre está aí, que é a anfitriona. Favoritos? Bueno, penso que o primer favorito ten que ser España, ¿no? Penso que está ahora a un nivel bastante alto, ten o equipo prácticamente completo, que non hai, digamos, baixas, entonces para min van a ser os de sempre. Penso que pode ser España e Francia son os que vexo máis fortes, ¿no? Por a línea que levan, e vamos a ver o que nos depara esta selección, pero bueno, confío máis no campeonato da selección que, como digo, en este mundialito de clubs, Bueno, pois a ver que pasa xa esta semana. Este mércores o xoves a segunda semifinal, a de España, na fin de semana. O domingo creo que tanto a final de consolación como a grande final, pois Nations League. Temos fútbol, non deixamos de ter fútbol. Comentaremos cousas tamén de fútbol a semana que ven aquí en Radio Culleredo, en Todo Fútbol con Fernando Blanco. Fernando, como sempre, moitísimas grazas. Pois nada, unha aperta e falaremos do Mundialito de Clubs e da selección española, que agora é o que nos queda este mes de xullo. Unha aperta, grazas. Unha aperta.